O conselleiro de Sanidade tivo ocasión de comprobar sobre o terreo o resultado das obras de ampliación do laboratorio do Hospital do Barbanza. O investimento superior aos 150.000 euros permitiu incrementar a superficie das instalacións, pasando de 80 a 200 metros cadrados. Un laboratorio que concentra toda a actividade as 24 horas do hospital, tanto en o que é hematoloxía como o laboratorio xeral, pero tamén con a recepción de mostras de microbioloxía e anatomía patolóxica. Como digo, ten unha actividade de 24 horas con resultados en tempos moi importantes e, como nos explicaban o xefe de servicio, o responsable do laboratorio, estamos falando de un incremento de superficie de máis do 66%, estamos falando dunha superficie ahora de 200 metros cadrados. O proxecto supuxo tamén a mellora da dotación tecnolóxica coa incorporación de autoanalizadores e a implantación dun novo programa informático que permite unificar nunha soa base de datos todas as mostras dos distintos centros da área sanitaria. El cambio informático y la conexión con el clínico hacerá que las pruebas sean más rápidas, que estén perfectamente conectados, interconectados los laboratorios y que la relación esa que hay con el clínico sea mucho más estrecha y profesionalmente mucho más vinculada. Yo creo que es la mejor importante. Cambiamos, por lo tanto, lo que ha sido superficie, cambiamos metodología y cambiamos, como decíamos, el cerebro, que es el sistema informático. Durante a súa visita, o conselleiro anunciou tamén novidades na tramitación da ampliación das urxencias, posto que xa se está a ultimar a contratación das obras. Pois en 10 meses aproximadamente, unha vez que inicien as obras, que calculamos que se iniciarán eso a principios de ano, o cual no ano 19, ao final do ano 19, estaremos con un novo servicio de urxencias importantísimo para a actividade do hospital.